Imos falar de cine nos vindeiros minutos como cada martes. Temos este espazo ás crónicas cínicas para falar de cine, de series de televisión con Fernando Sampedro, que ve moito e entende moito e nos conta moito tamén sempre dende o noso punto de vista. O que nos gusta a nos, evidentemente, falamos un pouco, damos a nosa opinión para que vostedes despois vexan ou non e se formen a súa propia opinión, que é do que se trata, non impoñer a nosa, ni moito menos. Xa saben que, como en todo, cada gustos pintan colores. Que tal, don Fernando Sampedro? Moi bons días. Moi bons días. Aquí estamos unha semaninha máis coas nosas peliculiñas. E, bueno, decías ti agora na presentación de series de televisión tamén. O que pasa é que estas semanas desde de setembro, dende que volvemos, as series de televisión as temos non olvidadas, porque seguimos vendo series de televisión, pero que non hai espacio no programa para comentar todo. Entre as estreas recentes, próximas, dos últimos tempos, algún outro clásico atrasado que tiñamos por aí, pois non nos queda tempo para falar das series de televisión, pero que non se preocupen os seriéfilos, que as temos en carteira, e máis pronto que tarde desfilarán por este programa, unhas mellores, outras peores, lógicamente, pero hai cousiñas que comentar, claro que sí. Evidentemente non nos esquecemos, máis que non nos dá a axenda claro, para máis, non nos dá o espazo. E iso que mira que falamos de cine. E de que cine falamos hoxe en este martes? Que recomendacións facemos? A quen imos poñer un pouco podre? Bueno, podemos empezar poñendo podre, non sei, xa que estou vendo, ainda non as vi as películas, pero dúas das películas deste mes, por exemplo, das máis importantes, pois están sendo El cautivo, a última de Alejandro Amenábar, Unha guerra tras outra, a nova de ese blues chamado Paul Thomas Anderson. Bueno, non é que Amenábar sexa moito millor, pero bueno, non sei, mira, agora que eu penso, se me das a elegir, e me preguntas, quen che parece mellor director, Amenábar ou Anderson? Teño as miñas dúbidas, a ver, que pesa máis? Que pesa máis aí? Quen te parece que ten máis? No, os dous me parecen uns pesados. A mí me gustaba Amenábar, o primeiro Amenábar me gustaba, con os seus fallos de principiante me gustaba, ahora non tanto. Efectivamente. Eu, mira, outro día tamén comentando sobre El cautivo, esta nova película de Amenábar, dixen unha frase que vou a repetir aquí para que os nosos ointes tamén sexan conscientes do meu gusto por este personaxe. Si dixen algo así como que si este ano no mundo se estrean 5.000 películas, por decir unha cifra, poñede que queirades. Bueno, pois eu só podo ver 4.999, a última que deixaría por ver é El cautivo. Que claro. Se volveu, Amenábar, como demasiado profundo en moitas ocasións, non? Non sei se profundo é a palabra apropiada. A mí me gustaba máis con esas homenaxes a Hitchcock, que é o cine clásico que facía ao principio, como un cine máis de xénero, un cine máis cinéfilo. E agora é unha opinión personal, e sin ver aínda Cautivo, pero bueno, me fixeron unha reseña esta fin de semana unha persoa da familia. Creo que é suficiente con ver o trailer. Pois, bueno, a ver, eu que non me interesaba moito o tema, non? Pero, a ver, é que está moi como moi profundo, como moi quere facer máis do que é un cine moi grandilocuente, con uns temas como moi trascendentales, e ao final non sei. Sí, patina con todo o equipo. Con todo o cariño, digo, con todo o cariño para Amenábar, que me parece o director, pero, a ver. Eu sin ningún cariño, dende mar adentro, bueno, incluída. A mí me gustara, a mí me gustara mar adentro moito. No, a mí non, leva patinando estrepitosamente, pero bueno, en fin. Poñemos na lista negra El cautivo, que me parece moi ben que se convirta, que hasta dudo que se convirta nun icono queer agora Miguel de Cervantes, pero bueno, todo é posible. Si logra o objetivo de convertir a Cervantes nunha figura relevante para a comunidade LGTBI+, entonces lle aplaudo. Si non, non. Cautivo, que é unha das estreas estes días, en estas semanas. Igual que a nova de Paul Thomas Anderson, este mamotreto de 3 horas. Digo mamotreto por la duración, que son 168 minutos, unha cosa así, non? Sí, bueno. Unha batalla tras outra.
Faime gracia porque, bueno, conta cun reparto, unha tripleta protagonista de cara, por non decir outra palabra. Dixeches cara, entendín ben? Sí, sí, cara. Cara porque hai que pagarlles a Leonardo DiCaprio, a Sean Penn e a Benicio del Toro, e non son actores cotizados, non? Bueno, ainda que decir que Sean Penn é actor é Bueno, piropeado. xa estamos Pero co bueno, teléfono de aludidos botando chispas. sí, xa avisei que... bueno, pois resulta ben curioso porque é unha película que costou sobre 125 millóns, creo. Me parece extraño que Hollywood siga confiando en Paul Thomas Anderson, porque ata o momento a película máis taquilleira da carreira de Paul Thomas Anderson, Pozos de Ambición, recaudou en todo o mundo 75 millóns de dólares. Non sei, os produtores confían moito en que a xente vaya a vela por Leonardo DiCaprio, que vale, un actor que atrae a xente ás taquillas, pero non sei se ata ese punto de recaudar o doble do maior éxito de Anderson ata agora. En fin, por eso digo que me sorprende, non? Que Hollywood siga confiando en Paul Thomas Anderson, que non é Coppola precisamente e arrisca os seus cartos. Bueno, a ver, hai traballos anteriores de Anderson, non sei, a min, por exemplo, Licorice Pizza non me interesou moito. Eu non me atrevo a vela, ainda non a vin porque é unha película que non me atrevo a vela. A min non me interesou moito, pero ten na súa filmografía, pois, dende os propios Boogie Nights, unha película a mí personalmente me gustou, Puro Vicio. Eu diría que para min é a mellor del. Sí, quizás sí, non? Puro Vicio tamén, outra película tamén, home, máis complicada. Moi aburrida. Non son asequibles para todo o mundo, eso está claro, non? Bueno, no, son pretenciosas, aburridas, pseudointelectuales, vamos, adxetivos todos un pouco peyorativos, que se poden resumir nunha palabra, cargante. Por eso digo, a ver, non son películas para que gusten a todo o mundo, é o que ten o cine del. Bueno, pero en fin, pois dito isto, que xa de paso cubrimos o espectro de novedades nas últimas semanas. Vamos, que é moi longa, non? É moi longa a película. Sí. Imos cos deberes que nos autoimpoñíamos a semana pasada, non? Dixen eu, nestas mismas ondas radiofónicas, que quería ver esta semana, a ser posible, pues as dúas películas últimas de as 4 que ten Oliver Laxe ata a data, pois Lo que arde, Sirat, e as vin. E tamén vin a última de David Cronenberg, Los sudarios, así que por cal preferes empezar? A que máis rabia te dé, a que menos te gustase? Pois, mira, a que menos me gustou é que, para a miña desgracia, é a de Cronenberg. The Shrouds, Los sudarios, despois de que Crímenes del futuro me deixara comentada neste mismo programa, hai unhas semaniñas, falamos dela e de Cronenberg, me deixou unha moi grata impresión, a pesar de Viggo Mortensen. Aquí non temos a Viggo Mortensen, temos a ese outro... Pobre Viggo Mortensen. No, que comparado con Vincent Cassel, que é o protagonista desta, Viggo Mortensen é, vamos, o mellor actor de todos os tempos, comparado con esa figura de cera chamada Vincent Cassel. Eso que este non é o seu peor papel. Ollo, ata ainda está creíble en certos momentos da película. Bueno, pois Cronenberg nos trae unha película pequena, e digo pequena porque podría adaptarse moi facilmente a unha obra de teatro, por exemplo. Creo que é a película de Cronenberg na que máis falan os personaxes, porque non calan en toda a película prácticamente. Bueno, hai momentos evidentemente moi Cronenberg, non? Moi de nova carne, moi de body horror, contadiños, moi ben integrados na historia, pero ao final a película, a min, polo menos, me deixou unha sensación de o que sí acertou Crímenes del futuro, que era en facer unha especie de resumen
de todas as obsesións do director, non? De fai 40 anos, pois o concepto de nova carne ao frente, non? A tecnoloxía, os horrores da tecnoloxía tamén. Bueno, si Crímenes del futuro era ese resumo de todas as obsesións do director, aquí pretende ir un paso máis aló, sendo o mismo precepto, unha historia totalmente distinta, pero os mismos preceptos, pero todo presentado dunha maneira como máis filosófica, non? Incluso con pretensións enternecedoras, morbosas, pero enternecedoras. Por que digo isto? Porque, bueno, o argumento principal da película é un gran empresario, Vincent Cassel, que enviuda, entón se lle ocurre a brillante idea de crear un cemiterio moi tecnolóxico, todo el, en ese cementerio instalar unhas mortajas, uns sudarios, son os que titulan a película, con cámaras incorporadas no que ti podes ir vendo a descomposición do corpo, da tua muller, da tua nai, o teu pai, o teu fillo, que sexa. E para él, pois, esa é unha maneira de seguir en contacto co seu ser querido máis aló da morte. Bueno, pois a idea ten moito éxito, bueno, logo hai polo medio unha trama de espionaxe industrial que a verdade non interesa en absoluto, non é o que esperamos nin o que queremos ver, pero bueno, entendo que hai que metela para rellenar película. Entón, xa digo, esta idea, esta premisa inicial, home, moi cronenbergiana, é fascinante, atractiva nun principio, non? Pero claro, cando empezas a dar voltas sobre ti mesmo, como facía Xavi no medio do campo do Barcelona. Xa empezamos. Oye, non confundas as seccións, Perdón. Eso é para os luns. Cando queras dar estopa de fútbol os luns. Faz o favor. Tens razón. Estaba liando conceptos. Parece o Cronenberg, verdad? Bueno, pois, cando David Cronenberg empeza a dar voltas sobre si mesmo, é cando a película empeza a facerse un pouquiño cansina. Diane Kruger interpreta un doble papel, tanto como o da esposa morta de Cassel, como a súa irmán xemelga, o sea, a cuñada, non? Neste caso está viva. Bueno, pois a min me supón unha pequena decepción, Quizáis debido a tiñas expectativas altas, grazas a Crímenes do futuro, bueno, pois nesta me encontrei un Cronenberg dos frouxiños, unha película con unha trama de ciencia ficción, podemos decir, que nada novo tampouco baixo o sol, pese ao original da idea, pero é algo que, se recordades, Existence, terminada en Z, pois xa traía algún tipo de unha idea parecida, pero bueno, non exactamente igual. Podemos metelas dentro de valga a redundancia, da filmografía do Cronenberg máis existencialista, non? Tanto Existence como esta Los Sudarios, por exemplo. Bueno, unha película, a ver, que os fans de Cronenberg pois a disfrutamos, pero que nos houbera gustado disfrutar todavía máis, non? Evidentemente, unha película frouxa de Cronenberg val por a filmografía da maioría de directores actuales. Entón, pois, aínda que non a vayamos meter, bueno, polo menos eu, nas súas 10 millores películas, pois sí, é recomendable, por suposto, do máis interesante das estreas dos últimos tempos. É David Cronenberg, evidentemente. Exacto. Digamos, ten como adquirido unos privilexios por los deberes prestados, por los servicios prestados, ¿no? Claro, xa ten o ceo, bueno, mellor dito, o inferno ganado. Exactamente, sí, señor. Bueno, pois agora chega o turno para o noso paisano Oliver Laxe. Bueno, e aquí te viches toda a filmografía ou que? Non, el ten 4 películas, eu solo vi as 2 últimas, Lo que arde a tan traída e elevada Sirat,
Bueno, vimos empezar polo que arde, así rapidiño. Unha película pequena, a verdade, que esta actriz de 80 e pico anos xa recibiu un Goya, Benedicta Sánchez. Bueno, pareceme estupendo. Son todos... Bueno, en Sirat tamén, quitando 2 ou 3, o resto non son actores profesionais. É unha cousa que parece que lle gusta moito a Oliver Laxe, buscando esa naturalidade, non? Dos personaxes. Como aquí en Loach, non? Casi. Pois casi. Ou a Romer, incluso, que Eric Romer tamén facía moito eso, non? Tamén. Eles o venden así, pero eu creo que en realidade é por aforrar costes e pagar Pode ser. O mínimo que diga un convenio é punto. Pode ser. Bueno, pero o que si hai teñen en común as dúas películas máis vistas de maneira casi consecutiva. O que si teñen, a primeira impresión que saquei, vai parecer que é mala, pero non é, me explico. Tanto en no que arde, o foco principal, pois é un incendio, non? Por eso se chama Lo que arde. Bueno, un incendio moi ben rodado, no que o propio Oliver Laxe tivo que facer un cursillo de bombero forestal para poder rodar, estar ali metido no meollo, non? Ainda que fora un lume controlado. En Sirat, a famosa rave, no deserto de Marruecos, non? Que en realidad son os monegros, creo. Pero bueno, xa o di el mismo, a mellor maneira de rodar, de semellar que unha rave sexa real, é facela de verdad. Entón, dá a impresión de que él o que quería era rodar ese incendio nunha rave noutra. E o resto, pois, inventar unha historia a partir de aí. É a impresión que dá. E igual non é equivocada, porque logo, escoitando as súas declaracións, é o que parece. Pero hai que decir unha cousa, o home, o señor Laxe, sabe o que é o cine e sabe como dirixir. Eso, moi poucos neste país, verdad, señor Calparsoro? O poden decir. Non, sí, porque ademais é que vin a primeira media hora del Correo, o seu último truño, e eso é infumable, ata conseguir odiar a Zaera. En fin, bueno, chamar de actor a Aaron Piper, que consiga outro, porque Calparsoro non é capaz, Sí, a mí últimamente tamén teño que decir con todo cariño, eu sempre falo con todo respeto, con todo cariño, sí, a mí non me está gustando as últimas de Calparsoro, é certo, pero bueno. No, nin as primeiras, que a primeira que se non me equivoco, por Asalto al Vacío, xa me parecía moi mala. Bueno, no, a mí gustara, a mí non me parecera tan mala, a verdade. E os seus pequenos méritos é que ata os atribuyo a súa parella de entón, a Naya Nilo. Sí, bueno, impresionante nesa ópera prima. Sí, as cousas como son. Bueno, pois dito isto, evidentemente esas dúas escenas nas películas de Laxe, pois son impactantes, non? A verdade. El sabe moi ben como rodalas e como facer que resulten impactantes ao espectador, non? Bueno, o que arde é unha película pequena, pero bueno, unha película que se deixa ver moi ben, na que está todo moi medido, moi controlado, na que non hai espacio á improvisación. Nese aspecto, perfecta. Técnica e artísticamente, perfecta. Quizás falla un pouquiño, porque non te consigues involucrar na historia, non consigues empatizar con ese personaxe principal, que é un pirómano que sae da cárcel, non? Regresa coa súa nai, Benedicta Sánchez, o seu pobo, unha aldeiña rural de Galicia, e non consigues simpatizar nin empatizar con el. Ese é o único pero que se lle pode poñer á película. Polo demais, pois, unha lección, un prodixio de, xa digo, tanto técnico como artístico tamén, porque os actores, os dos principais secundarios están excelentes, ambientación moi lograda, esa aldea, bueno, típica de Galicia, que quizá os de fora non a saiban captar, pero Laxe sí sabe que ambientar perfectamente dar ese toque aldeano, imo decir, no mellor dos sentidos, por suposto. Bueno, a película, pois a mí me parece
Unha película non perfecta, pero sí moi válida. E logo, pois, pasamos a Sirat. Sirat directamente me parece do mellor do ano. Unha película que che deixa poso, ademais. Non sei se ti a biches xa, e podes aportar algunha cousa máis. Non, ainda non a vin. Bueno, pois é unha película que, a ver, non é para todo o mundo, evidentemente, non é unha película sinxela de ver, o mismo que estaba dicindo de o que arde se pode aplicar a Sirat, no plano artístico e técnico 10, impecable, que, bueno, logo é unha especie de, que queremos facer unha suma destas que facemos a veces, non? Pois Sirat se pode describir como Mad Max máis Sacrificio de Tarkovsky Caramba, vaya mestura. Sí, máis El Salario del Miedo ou o seu remake Carga Maldita de William Friedkin, que sabía Paco Raval. E tiña música de Tangerine Dream. máis quizá máis cerca de Carga Maldita. Bueno, pois esa suma imposible daría como resultado pois Sirat, que é unha película, bueno, non é unha película alegre, ni moito menos, por moita rave que haxa, unha película que ten, bueno, dous plot twisters que se deixan co cu torcido cando aparecen, sin concesións, dura, moi dura. Non polo que pasa, que tamén, por suposto, pero senón por como cho conta, cho presenta Oliver Laxe, non? Bueno, xa digo, unha película que a min personalmente me deixa poso, que o gallá, pois, sin haber visto as outras candidatas que manden o resto de países aos Oscars, eu lle daría un Oscar xa, pero non a mellor película estranxeira, quizás o xeneral tamén, aquí o que parece que como que se eleva un poquinho o nivel das últimas propostas da Academia Española para representar o noso cine nos Oscars, non? Sí, a ver, porque xa está ben de enviar películas con traxedias. Bueno, que aquí tamén as hai, pero me refiro, a ver se me explico, películas como as que as dúas principais que premiaron no Festival de San Sebastián este fin de semana. Pois un vello gai nunha residencia, o reencontro co súa filla. Mira, é que, a ver, estamos un poquinho fartos deses temas, ou películas. Houve unha época en España na que só se facían películas sobre a Guerra Civil. A Guerra Civil como trasfondo. A ver, agora veña a facer películas existenciais. Que pasa? Non hai necesidade de facer ese tipo de películas. Tens que ter unha historia para contar. No caso estamos falando de Sirat, de Oliver Laxe, non é unha gran historia, claro que non, a historia é sinxela, se resume en dúas frases. A historia da película, un pai que vai a unha rave en Marruecos buscando a súa filla perdida dende fai 5 meses que non sabe nada dela. E na aventura, nunha bella furgoneta destartalada, e acompañan o seu fillo pequeno de 10 anos, 11, e un canciño. Punto. A partir de aí comeza a aventura. Porque sí, tamén é unha película de aventuras. Ainda que non o parece. Home, se mete un pai co fillo e o can nunha furgoneta se van a buscar a súa filla ao deserto, pues, a mí me parece que sí, que é unha aventura. Pues, no, claro, de feito, a ver, aquí igual alguén se pensa que ir en camión ou en furgoneta polo deserto é toda unha aventura divertida. Pois, mellor que non o faga, Que yo digan a Carlos Sainz cando fai o Dakar e vai con apoio, imagínate se vas na furgoneta túa. Por eso, aí levan GPS, todo controlado por satélite, toda a gaita. Pois aquí van a pelo. Como non a encontran a rapaza nesta rave, pois se une a dous camións, unha serie de personaxes que se dirixen a outra rave xa máis para baixo todavía na fronteira con Mauritania para ver se ali dan coa rapaza bueno, pois alá van a furgoneta, a pequena furgoneta, un monovolumen grande, o de Sergi López,
e dous camións que sí, que parecen os camións que descartaron en Mad Max. Bueno, sí, pues son camións vellos. Bueno, non nos contes moito máis porque senón vas facer spoiler, Exacto. Solo decir eso, que a película poderá non gustar a moita xente, outros a botarán para atrás porque o hype da temporada ou porque lles cae mal Oliver Laxe. Bueno, eu non vou ser amigo del, ao principio. non teño o placer ou o disgusto de coñecerle, pero vendo estas dúas películas súas, pues pareceme un director moi válido e do máis interesante que podemos ter agora en España. Así que esperaremos con ansiedade a súa nova película. Mientras tanto, moita sorte para Sirate, que siga acaparando premios porque merece todos os que lle poidan caer. Bueno, pois é unha moi boa noticia. Nos fiamos de ti, por eso estás no tampouco programa. Vos fiedes moito, de que logo alguén ve a película e di vaya truño, vaya merda. Pero a ver, boas impresións, sempre dependendo do noso gusto, vale, pois é unha boa noticia, é creo que unha boa recomendación. Nos queda algo así moi rápido ou non? Ou con isto nos chega por hoxe? Home, eu podo seguir, pero... Case deixamos para a semana que ven, non? Eu podo seguir, non teño problema ningún. Bueno, veña, se me das 3 minutos... Sí, pero 3 minutos, veña, pues 3 minutos. Vale, veña, que sean 6. Ya empezamos, a ver. Bueno, película... 30 segundos, xa pasaron. 30 segundos, xa pasaron. Recuperei unha película que no seu día deixara escapar de pelotón que ao final pois te olvidas dela ata que a volves ver diante, non? Unha película basada nun escritor que a mí me mola moito, que é J.G. Ballard, autor, por exemplo, de El Imperio del Sol, Spielberg, da novela que é bueno, pues esta High Rise, Rascacielos, chamada aquí, unha película de fai 10 anos xa, dirixida por Ben Wheatley, protagonizada por Loki, por Tom Hiddleston. Decía, ¿quién es Loki? Claro, ahora sí, ahora pillé. Tom Hiddleston, sí, señor. Efectivamente. Y protagonizada por Sean Connery, en vez de Sean Connery, protagonizada por James Bond. Pues eso. Bueno, tamén anda por aí, pues, Jeremy Irons, por exemplo, non? Bueno, e máis actores coñecidos. Non me enrollo demasiado. Sí, por encima. Bueno, unha distopía, como detesto esta palabra, a verdade é que detesto, pero é o que hai. Na que, a ver, Ballard, a novela de Ballard é dos primeiros anos 70. Era complicada de levar ao cine. Finalmente, pues, Wheatley atreveuse. Bueno, unha película que quizáis nas mans alocadas dun Terry Gilliam no seu mellor momento houbera que estado ben, pero pues, ten esa mezcla de humor moi británico, non? Bueno, eso, nos conta a historia dun edificio, un home, un executivo de éxito, que é Hiddleston, que se vai vivir a este rascacielos, no que foi construído para que a xente non tivera, os seus habitantes non tiveran necesidade de salir del para nada. Dentro do edificio, dos rascacielos, pois hai supermercado, a todo tipo de servicios, bueno, como se fora un pequeno pobo, non? Formando unha comunidade. Pero claro, todo estoupa polos ais, como ocurre en todas as comunidades, non? O que pasa é que aquí o levarán os maiores extremos de depravación. Bueno, unha película, a verdade é que dentro do que son estas distopías, resulta interesante, máis interesante é a obra, a novela de Ballard, por suposto. Por eso que eu casi recomendo máis a novela que a película. Pero que non queredes sumerxirvos na novela. Bueno, pois podedes ver a película porque francamente digna. É moi forte, a verdade, ten escenas de sexo e violencia realmente subidas de tono, pero é como, digamos que a versión high-tech de la comunidade Ales de la Iglesia. Por decirlo así de alguna maneira, ¿no? Sí, sin a parte cañí e castiza, ¿no? Exacto. Esto aquí con todo o glamour.
Bueno, pois unha recomendaciónciña así pequena e discreta. Eso, así para acabar o día. Bueno, pois aquí o que nos gusta é falar de cine e de series de televisión e o facemos cada semana con Fernando Sampedro. Estas son, por hoxe, foron as nosas crónicas cínicas. Fernando, moitísimas grazas. Nada, a vos, un placer. Unha aperta. Eso, unha aperta. A semana que ven, máis.